Os gremios surxiron en Europa durante a Baixa Idade Media, amparados na boa economía das cidades. O seu objetivo era económico e social, constituído en controlar as ofertas e os prezos dos produtos que fabricaban, pero tamén valorando por a seguridade dos membros. Pódese dicir que os gremios medievais son os antepasados dos sindicatos actuais. Regulaban a actividade laboral e formación e aprendizaxe de seus asociados, establecendo unha estricta xerarquía entre os aprendices oficiais e maestros. Tamén os amparaba en caso de desgrazas como a viuvez, orfandade ou enfermidade, a través de pensións, asignacións ou mantemento de hospitais. Estaban divididos en escalas profesionais, aprendiz, oficial, profesor. Se queredes saber máis sobre os aprendices, podes ler este documento. Nas cidades actuais aínda atopamos presenza dos gremios nos reinos, como podedes ver nestas imaxes.